Hola, son Antón Díaz, chámome Tucho, estou hoxe inaugurando e presentando a miña exposición Nosa Terra. Estou moi contento de poder facelo hoxe aquí en Carballo, na miña casa. Eu estudei Belas Artes en Salamanca, acabei, este é o meu primeiro traballo profesional na pintura. E vou explicar que é Nosa Terra. A Nosa Terra está formada por 18 pezas que pintei prácticamente no 2020 todas. E Nosa Terra fai alusión a Galicia. É unha mirada dun neno, unha mirada ao pasado, unha mirada aos recordos da infancia, unha mirada de nostalgia, e conxugando tamén isto, é dicir, conxugo o íntimo e personal, é dicir, os meus recordos, como se pode ver aquí, miña prima na ría, ou a Dulcinea Bella, de Carballo, ou unha mañá de Reis, debe ser do 2004 ou 2003, cando nos xuntábamos todos a abrir os regalos pola mañá, ou a casa de Videla da miña familia, ou incluso a Nosa Terra de Castelao, a Nosa Terra. Esta é a peza que dá nome á exposición. Eso é un pouco que trato de facer con esta exposición, conxugar o personal un pouco coa historia da pintura gallega, a conxugación do que é meu co que é de todos. Eu creo nunha arte social, nunha arte comprometida, e por iso eu fago esta exposición e fago todo o meu traballo no traballo artístico na mesma liña, que ven sendo poñer en valor e reivindicar o que eu creo que é de todos, que é necesario dignificar unha labor dignificadora de Galicia. Sería o que estou contando nesta obra. Eu, máis que falar dela, invitaríamos a vir aquí, que vai estar ata o 11 de abril, de luns a vermes, e aquí vos esperan estes cadros.